non neste pleno, pero no pasado pleno, o señor Castiñeiras apelaba ao señor Bugallo e a esta mesma voceira, porque sempre levamos estas temáticas ao pleno e xa están arranxadas, e este tema que trae a Alternativa Galega de Esquerda hoxe é un caso palmario de que a Xunta de Galicia está incumplindo mesmo as resolucións administrativas que está a dictar. Falo claramente no que atinxe, coñecen perfectamente as axudas Renove no Plan Vivenda 2009-2012, como saben xustamente son axudas que iban dirixidas con unha serie de requisitos, pois, por exemplo, a incorporación de paneis solares nas vivendas ou, por exemplo, calquera actuación de envolventes térmicas que melloren xustamente a eficiencia enerxética das vivendas ou, por exemplo, calquera actuación nos elementos para garantir tamén a reducción ou as melloras nas augas ou, por exemplo, un apartado 2, como saben vostedes, garantir a accesibilidade das vivendas, particularmente unha partida específica para garantir os ascensores nas vivendas que carecían deles nestes intres. Bueno, pois esta cuestión, falando deste plan de vivenda e do plan Renove, como está contemplando na propia iniciativa, a pesares de que o Partido Popular está dicindo que se están a cumplir estas medidas, é falso. E traigo aquí unha iniciativa que así o demostra, aínda que é certo que grazas a traer esta iniciativa, afortunadamente a Xunta de Galicia moveu páxina e este luns se puxeron en contacto cos beneficiarios. Veño a falar dun barrio que coñezo ben, é o barrio de San Valentín, nací nel, sei ben do que falo, é certo que ás veces sentimos frustración porque isto non vale para nada, pero grazas a esta iniciativa alternativa a Xunta puxose en marcha e moveu folla. Ben, de que se trata? Bueno, pois este barrio de San Valentín, que xustamente ten exactamente 43 anos, efectivamente, aínda que un barrio modélico, no que atinxe a construcción, carecía, e aínda que se trata de pisos baixos, tan só de 4 alturas, carecía de ascensores. Certo e verdade é que este barrio, con todas as súas comunidades, acolléronse a estas axudas que foron resoltas favorablemente pola Xunta de Galicia. Digo para que vexan que non minto, dicir, foron resoltas o día 14 de xaneiro de 2011 e vou ler literalmente para que non haxa ningún vestixo de que poda estar mentindo. Resolvo outorgar a cualificación definitiva para as actuacións de rehabilitación do edificio de vivendas existentes arriba citado, que particularmente a comunidade de propietarios de edificios San Valentín no bloque 10, Portales, bueno, suma e sigue, e arriba citado coas seguintes especificacións. Pois, efectivamente, as actuacións trátase de a mellora da accesibilidade na vivenda, instalacións ou adaptación de ascensores, segundo o artigo 58.4a, e o orzamento ascende a 194.845,12 euros, número de vivendas participantes nesta cuestión 24, bueno, suma e sigue, e unha resolución tamén seguinte a esta, que é de xuño, do 30 de xuño dese mesmo ano, no que definitivamente resolven xa definitivamente a cualificación destas axudas. Bueno, certo é verdade que calquera que visite o barrio pode comprobalo, os veciños e as veciñas, as comunidades de propietarios, emprenderon estas reformas, adiantaron os diñeiros. Teño que decir que, por exemplo, no bloque 10, nun dos portais, se me permiten, pois, unha señora pasou 3 anos da súa vida sin poder sair da súa vivenda porque vivía, efectivamente, no último dos pisos e non estaba, tiña dificultades de mobilidade e non podía nin siquiera baixar as escaleiras. Son estas as cousas, a verdade é que a política ás veces, como decía Dolores Ibarruri, trátase de falar da vida, e certamente isto de falar da vida, e houve unha muller que efectivamente tivo que estar sin sair da súa casa 3 anos ata que definitivamente mudaron de vivenda porque non era posible continuar nela. Ou, por exemplo, amigas miñas que coñezo que son nais e que se ven na obriga de ter que subir o carriño, esta é a vida real tamén, pois porque non había ascensores, é dicir, que son elementos sustanciais, ou, insisto, os recursos que se teñen adiantados. A cuestión está
que esta axuda reúne todos os requisitos legais, que foi concedida, por tanto, o expediente administrativo está nas debidas condicións, e a cuestión é que nunca máis souberon, a pesar de estar chamando a porta da Xunta, ata este luns, que certamente, se é así, a Xunta de Galicia púxose en contacto con eles e con elas para emprender, digamos, que unha nova etapa neste expediente. Bueno, pois, así como este barrio, hai moitos no noso país. De que trata esta iniciativa? Pois xustamente de pedir dúas cousas. A primeira, que nos fagan públicos todos o número de persoas que están afectadas por estas resolucións administrativas. Insistimos, é o caso dos préstamos de subsidiación e de outros que teñen resoltos os expedientes ao seu favor, pois queremos coñecer exactamente cantos hai afectados sobre esta cuestión. Teño que dicir que teño varias iniciativas polo artigo 9, por un montón de cousas, nunca nos dan resposta de nada. Vale, por unha banda, coñecer cales son o número de persoas afectadas, e, en segundo lugar, efectivamente, pois, que esta comisión inste con carácter de urxencia ao pagamento desas subvencións que, insistimos, están concedidas, e como están concedidas é que non queda máis que pagarlle á xente que ten dereito a elo. Dito o cal, efectivamente, a vostedes non lles gusta, pero sinceramente sí que creemos que o Partido Popular non cree na intervención pública na vivenda, nin cree na rehabilitación de edificios. Como di a propia iniciativa, e decíamos outro día no pleno, decir, solamente con mirar o orzamento dende que chega o Partido Popular á Xunta de Galicia, pois esta partida que indicamos, a 451A, pasa de perto de 55 millóns a actualmente, no orzamento actual, 15,3 millóns, é dicir, aos feitos nos remitimos, non? Pero, insisto, parece que esta medida de xustiza e de sentido común, e eu, dende logo, agardo que o partido maioritario desta Cámara hoxe vote favorablemente a que se cumpla cos expedientes que temos en riba da man e que son favorables aos administrados e ás administradas. Nada máis e moitas grazas. Gracias a vostedes.